amigas e amigos! Hoxe Pili vai nos falar da cociña italiana. Por iso veño vestida de cociñeira. Coñecedes a cociña italiana? Seguro que sí. A que comestes pizza? Ou espaguetes? Ou macarróns? Pois a pizza, os espaguetes e os macarróns son pratos da cociña italiana. Ai, aquí está! Hola, Pili! Chao, Xela! Estáballes dicindo ás nosas amigas e amigos que vas a falar da cociña italiana. Ajá. Da pizza, dos espaguetes, dos macarróns... Sí, oggi voglio parlare di cucina italiana. La cucina italiana è molto gustosa. La pizza, molto ricco. Gli spaghetti, delizioso. I macarroni, bello. Sai una cosa, Xela? Oggi ho aperto un ristorante italiano. Ristorante italiano chiamato Pili. Ei, Pili, para! Estás falando en italiano e non entendo nin papa. Podes repetilo? Io dico che oggi voglio parlare di cucina italiana. La pizza, i macaroni, gli spaghetti. Perché oggi ho aperto un ristorante italiano. Ristorante italiano chiamato Pili. Pili! Que mo repetises en galego para entendérmolo todos. Ciao, Xela. Faiseme tarde. Teño que abrir o meu restaurante italiano. Ai, buongiorno. Buongiorno! Buonanotte. Buonasera. Somos los bolechas, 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 somos los bolechas. Seis irmãs mais can. Os Bolechas. Restaurante italiano Pili. Que fas, Pili? Xa imos xantar. Estou montando un restaurante italiano. Se quere, pode sentar. Será o meu primeiro cliente. Xenial. Ponme unha pizza margarida. A pizza margarida leva queixo e tomate. E pode levar tamén pementos. Póñolle pementos, señor. Non, pementos non quero, pero bótalle moito ketchup. ¡Guau, Pili! Montaches un restaurante italiano! Sí, restaurante italiano Pili. E tes espaguetes? Sí, teño espaguetes a carbonara, espaguetes boloñesa e tamén espaguetes con cogomelos e chícharos. Senten, señoras, que agora mesmo as atendo. Hola, Braulio. A ti tamén vas comer no restaurante de Pili? Sí, pedín pizza margarida. Eu vou pedir espaguetes. Hola, Chispa. E ti que queres comer? Hey, Chispa, fora do meu restaurante. Os cans non podedes entrar nos restaurantes. Pili, deixao. A Chispa gustalle moita comida italiana. Un día comeu os meus macarróns. El xa ten a súa comida para cans. Pili, montaches un restaurante italiano! Sí, restaurante italiano Pili. Pois eu vou ser o teu mellor cliente. Faime unha pizza 4 estacións, unha napolitana, unha siciliana. Espera un momento, señor. Sente na mesa, que agora os atendo. Cala, Chispa, ti non podes entrar. Hola, Carlos. Hola, Tatá. Vos que ides comer? É unha pizza 4 estacións, unha napolitana, unha siciliana. Aquí ten a súa pizza margarida, señor. Ese é o bote de ketchup. Que rica. A ver, Braulio, déixame probar. Ti pida túa, Carlos. E vostedes, señoras, que lles poño? Eu quero espaguetes. E como os quere? Espaguetes a boloñesa, espaguetes a carbonara ou espaguetes con cogomelos e chícharos? A barcelonesa! ¡A barcelonesa!
Non son a barcelonesa, señora. Son a boloñesa. A min tráeme unha pizza picante. Picante? Moi picante, moi picante, moi picante. Que me arde a boca. Pois entón voulle traer unha pizza diábola. Leva tomate, queixo, cebola, ourego e salsa picante. Vai ter que chamar os bombeiros. E vostede, señor, que lle poño? Unha pizza 4 estacións, unha napolitana, unha siciliana e unha... Espera un momento. Tráiolle primeiro a 4 estacións. Que despois xa me pedirá máis. Estou eu só na cociña. Pero... Que grima! E agora como imos limpar todo isto? Non vos preocupedes. Vou pechar o restaurante italiano e vou montar unha lavandaría. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli, eu son Pili, Sonia. Braulio! Carlos e tamén Tata. Falta chispa, falta